Informativo local. Televisión de Cerceda. Moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información nesta xornada de mércores, día 12 do mes de febreiro, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Tamén, se nos queren seguir a través de internet, poden facelo en rtvcerceda.com ou na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Hoxe falaremosles da viaxe a Vilanova de Cerveira, que tanto éxito tivo na xornada de onte, prácticamente se encheu a excursión, que podes chegar ata 4 autocares. Coitaremos a concelleira falándonos delo. O domingo, día 23, hai teatro infantil. Falaremos tamén de Obradoiro de Poda en Xertos, que será a semana que ven e que estén esgotadas as plazas. Está aberto aínda para poder inscribirse ao programa de envellecemento activo, do que falaremos un día máis, e tamén falaremos das recomendacións da Xunta para previr o risco da gripe aviar. Falaremos tamén do seminario de defensa persoal que haberá no mes que ven aquí en Cerceda e do servicio de información por WhatsApp municipal. En canto tempo, para mañán xoves, imos a falar de novo dunha fronte que, ainda que non será importante, traerá alternancia de nubes e claros con algunhas precipitacións. O Concello de Cerceda programou unha viaxe a Vilanova de Cerveira, a Portugal, e tamén a Valença do Miño para o día 12 de abril. Onte abría o plazo para poder inscribirse e decímoslles que a día de hoxe xa están inscritos, xa hai 3 autocares cheos, estamos falando de 150 persoas, e hai prácticamente lista como para un cuarto autocar que se está valorando. Era previsible, a tenor das outras veces que se fixera unha excursión de un só día tamén a esta zona de Portugal, da fronteira, onde hubo moito éxito de participación. Así as cousas, volveu a repetirse unha excursión con moita demanda que se manifestou onte no primeiro día, donde xa hubo moitísima xente anotada. O límite pode estar en 4 autocares. Hai espacio semellante, segundo dixo a concelleira de Benestar, Catrina Queijo, para ata 4 autocares, espacio no restaurante no que van a xantar. Están a tempo para inscribirse ata finais desta semana, é dicir, ata pasado mañán venres poden anotarse. Para anotarse teñen que facelo presencialmente na terceira planta do Concello, nas oficinas de servicios sociais, ou na web municipal enchendo un formulario que atoparán. A excursión será o 12 de abril. O precio é de 22 euros, igual que nos últimos anos. E a excursión sairá ás 8 da mañán de Cerceda, para chegar sobre as 10 da mañán, 10:30, a Vilanova de Cerveira e poder facer compras e pasear polo gran mercadillo de Vilanova de Cerveira. Logo xantarase nun restaurante con un menú típico portugués como é o bacallau, e logo pola tarde de volta para Cerceda visitarase a Fortaleza en Valença do Miño, onde tamén hai tendas e espacio para camiñar e para visitar. Unha excursión que ten moito éxito, e da que imos a recordar que nos decía precisamente a concelleira Catrina Queijo. Outra que tuvo moito éxito no seu día foi Vilanova de Cerveira, no que naquele entonces, como había xa un restaurante cerrado no que non collía máis xente, ao final só pudemos salir con 2 buses, pero vimos que quedou moita xente sin poder ir. Por eso, este ano vamos a anticipámonos un pouquiño para que así poderamos coller un restaurante con máis capacidade e tamén poder contratar máis autobuses. Imos un pouquiño con anticipación para que esa xente que queira ir, na medida do posible, que poida ir a maioría da xente. E de canto estamos falando? Porque, se non me esquezo, a última vez foron, non sei se incluso ata 3 autobuses, ou Non, eu creo recordar que foran 2, pero que quedaran 2 en terra. Eso, algo así. Foran 2 autobuses, pero 2 quedaran en lista de espera. Ben, 2 autobuses ben, máis de 100 personas. Entonces, claro, vendo a demanda, por eso nós este ano anticipámonos para ver se desta maneira podemos
ter o máximo de espacio posible, tanto no restaurante como nos autobuses. Pois aí eran as verbas de Catrina Queijo, a concelleira de Benestar, que preparou esta excursión con suficiente antelación para que podan incluso chegar ata os 4 autocares, e dicirlle que a día de hoxe 3 están cheos e un cuarto está tamén, polo menos ata a mitade casi, así que éxito esta excursión. Cambiamos de tema. O Concello de Cerceda, a través da Concellalía de Cultura, programa de cando en vez, a lo menos unha, 2 veces ao mes, programación teatral, tanto infantil como para todos os públicos. A seguinte vai a ser o domingo, día 23 de este mes de febreiro, no Auditorio Municipal de Cerceda, ás 12 do mediodía. É teatro infantil, teatro familiar. Brincadeiras da Lingua, así se chama, ás 12 no Auditorio Municipal o domingo día 23. Brincadeiras da Lingua é un espectáculo que ten como obxectivo dar a coñecer a enorme riqueza e variedade dos ditos e recitados da literatura popular infantil de Galicia e fomentar a súa práctica entre a cativada e tamén no ámbito familiar, mediante xogos verbais de participación, cancións, contos, monicreques e outros recursos. Lembren, fagan as súas previsións que, de xeito gratuito, o domingo 23 de febreiro, ás 12 do mediodía, Brincadeiras da Lingua, no Auditorio Municipal de Cerceda. Tamén lle recordamos que o Concello de Cerceda puxo en marcha un obradoiro de iniciación a poda e enxertos que tamén se encheu prácticamente en 2 días. As plazas eran limitadas. Este obradoiro, para todos aqueles que xa lle confirmaron e que teñen a plaza concedida, van a ser os días 21 e 22 de febreiro. Un obradoiro de iniciación a poda de enxertos será no Viveiro de Empresas no Acevedo. O venres día 21 será de 6 da tarde a 8 como parte teórica e o sábado día 22 de 10 da mañán a 2 da tarde como parte práctica. As plazas son limitadas e xa se encheu prácticamente en 2 días. O Concello baralla a posibilidade de organizar máis obradoiros de poda e enxertos a tenor do interés que suscita. Tamén a Concellalía de Benestar botou a andar dende fai xa máis de un ano o programa de envellecemento activo en forma corpo e mente, que se está levando a cabo xa con éxito en varios locais sociais espallados por todo o Concello. O Departamento de Benestar sigue ampliando esta actividade chamada envellecemento activo ou en forma corpo e mente. Actualmente se está levando a cabo nos locais sociais, no de Rodís, no local social da Silva, no local social de Queixas, no de Meirama, no do Piñeiro na Baixa de Cerceda ou no local social de Cerceda, no edificio do Museo do Moucho. A actividade consiste en realizar diferentes actividades para adestrar a memoria, pero tamén ximnasia de mantenimento básica para manter a mobilidade. Vai dirixido a toda a poboación, pero especialmente a xente maior. Dende agora, tamén no local social de Cerceda, no que só se realizaba o taller de memoria, van a comenzar a realizarse tamén a ximnasia de mantenimento para todos. Hai xa 30 persoas anotadas, xa comenzaron con elo, e se alguén quere sumarse pode facelo ou ben nas oficinas do Concello, polas mañáns, ou no local social onde se imparta esa actividade. Ali poden achegarse e inscribirse. Lembren que se trata de unha actividade gratuita e moi recomendable. Agora falámosles do aviso do risco pola gripe aviar. Dende a Xunta de Galicia comunican ao Concello de Cerceda que Galicia, ao igual que toda España, se atopa en nivel alto de alerta pola gripe aviar. Así o indicou tamén o Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación, que vende a actualizar a situación epidemiolóxica da gripe aviar en España debido ao aumento inscrito nos últimos meses de focos desta enfermedade en Europa, especialmente en África, ou mellor dito, en Francia, tanto de aves domésticas como silvestres. Neste sentido, xunto cos movimentos migratorios de aves silvestres e a aparición de casos, como decimos, en Francia, pero tamén en Portugal. Decir que o obxectivo é evitar a aparición destes focos en España, especialmente en Galicia, os focos de gripe aviar, que se están adoptando medidas de mitigación de risco
en toda España, pero tamén en Galicia. As restriccións afectarán os concellos que se atopen dentro das zonas de especial risco ou nas zonas de especial vixiancia. Cerceda, o noso concello, non se atopa nestas zonas de especial risco nin de especial vixiancia. Aínda así, a Xunta de Galicia a Cerceda, igual que a todos os concellos, recomendan que se cumplan ou se intenten, por exemplo, non criar as aves de curral ao aire libre, os depósitos de suministro de agua e de comida para as aves domésticas que se sitúen no interior dos galiñeiros, non criar parrulos, ocas ou gansos xunto con outras especies de aves de curral, e tamén a Xunta de Galicia lembra a obriga para todas as persoas titulares de currais familiares de autoconsumo a inscribir o seu curral no rexistro de explotacións avícolas da Consellería de Medio Rural. Agora le falamos de un seminario de defensa persoal para mulleres. Cerceda vai acoller o sábado 15 de marzo, no mes que ven, un dos seminarios intensivos de defensa persoal femenina que impulsa a Diputación da Coruña e que se dirixe a mulleres de entre 12 a 70 anos. E se vai a celebrar entre as 10 da mañán e a 1 no pabellón municipal de Cerceda nesa xornada. Lembren que será no mes que ven, sábado 15 de marzo. Hai que anotarse previamente, o plazo remataría o 11 de marzo, está aberto. Para inscribirse hai que facelo ben, poden facelo a través do Concello de Cerceda, a través do rexistro na planta baixa. As plazas son limitadas e poden tamén inscribirse a través da web municipal ou da web da Diputación Provincial. Está impartida pola Escola de Defensa Persoal e Policial HKF e, en caso de ter menos de 18 anos, as mulleres menores de 18 anos deberán traer un permiso de un tutor, pai, nai ou tutor legal. En calquera caso, o resto terá simplemente que inscribirse. É gratuito e deben inscribirse canto antes porque as plazas son limitadas. O Servicio de Información Municipal por WhatsApp está funcionando dende fai máis de 2 meses no Concello de Cerceda. Se trata de que o Concello pretende chegar tamén a todos os veciños, ademais das redes sociais, páxinas web, medios de comunicación, tamén pretenden chegar a través do WhatsApp. Esta aplicación, que a maioría da xente ten nos teléfonos móviles, sirve para que o Concello se dirixa aos veciños que a teñen enviando mensaxes con información. Para pertecer a este grupo do Concello do WhatsApp, poden, si queren, engadir na súa axenda o número de teléfono 609 43 10 78 ou, si queren, poden escanear un código QR que atoparán na páxina web municipal ou calquera das redes sociais do Concello, Facebook, Instagram, etc. Aí, logo deberán enviar un WhatsApp coa palabra alta a ese número de teléfono e recibirán unha mensaxe de benvida confirmando a alta no servicio, un servicio de comunicación que é unidireccional. O tempo para mañán xoves, unha fronte cálida pouco activa, vai afectar mañán a Galicia durante todo o xoves. Vai haber mañán ceos con abundantes nubes e algunha chuvia que será feble, máis probable na primeira mitade do día. Por la tarde remitirán as chuvias. As temperaturas experimentarán un lixeiro ascenso e os ventos soprarán de compoñente sur, frouxo no interior, moderados no litoral, con intervalos de fortes na Costa da Morte. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.